Imos coa información deportiva. A regata Rías Baixas recalará na Pobra do Caramiñal o 14 de agosto. Espérase unha participación de máis de 40 embarcacións que competirán do 13 ao 16 de agosto. Un dos clásicos do verán pobrense é a chegada da regata Rías Baixas ao porto local. Este ano a tradición continúa e o náutico pobrense albergará novamente aos participantes nesta recoñecida competición que cumpre xa 63 edicións sucando ao mar. Estamos moi satisfeitos de volver a formar parte desta cita, sendo unha vez máis o único porto da Coruña que participa. Para nós é un orgullo que os organizadoras sigan contando coa nosa vila para ser unha das sedes desta regata. A cita será o venres 14 de agosto. Recibiremos os participantes tras a etapa de Portonovo a Pobra. Arredor das 7 da tarde, na Praza do Emigrante, acollerá a entrega dos trofeos desta etapa. Será un acto aberto a toda a cidadanía, pensado para compartir cos regatistas e con todas as persoas que queiran vivir de preto esta cita deportiva. Afirmou que a chegada un ano máis desta regata contribúe a dinamizar a economía local e dar visibilidade ao municipio, consolidando a Pobra como un destino atractivo para o turismo náutico. O Real Club Náutico de Vigo organiza esta cita que arrancará o 13 de agosto. Esta regata, la regata Rías Baixas, no se entiende sin a Pobra. Otros puertos pues han cambiado durante los años de ubicación, pero si nos cargamos algún día a Pobra, nos cargan a nosotros, porque todo el mundo viene aquí encantado. Así que nada, agradecer por supuesto al Concello da Pobra, Caramiñal, porque cada año nos abrís las puertas, nos echáis una mano con la organización y como digo, venimos cada año encantados. Estamos seguros de que va a ser una edición con sol, con buen viento y que bueno, pondremos todos en valor a estas Rías Baixas que tenemos tan espectaculares. O delegado de vela, Francisco Riveras, destacou as paraxes das rías polas que se navegará nesta nova edición e afirmou que a regata o que pretende tamén é fomentar ese turismo que falábades, de turismo náutico, e que hai que ter en conta que económicamente, socialmente, de todos os puntos de vista, penso que é unha oportunidade para o Real Club Náutico de Vigo, para os concellos que tocamos, o poder ter esta regata. Para nós é un orgullo tamén poder estar aquí e ter a colaboración do Concello da Pobra un ano máis. Bueno, esperamos que este ano teñamos unha participación polo menos similar a dos outros anos. Estimamos que serán sobre 42, 43 barcos os que poidan vir. Estamos falando mellor de 200 ou máis de 200 personas de tripulación. Ademais, a chegada dos regatistas coincide co inicio das festas do Carme dos Pincheiros. Este ano, o Liceo de Noia súmase a esta edición das Rías Baixas. Entendendo que a nosa misión vai máis alá de facer unha programación cultural. Tamén creemos na colaboración, en crear sinerxias e o apoio a todo tipo de iniciativas que enriquezan a vida da nosa comarca e que proxeten unha imaxe dinámica e atractiva de Galicia. Por iso, para o Liceo é unha honra acompañar esta iniciativa e compartir camiño con entidades e persoas que dende ámbitos diferentes traballamos cun mesmo obxectivo, facer crecer proxectos que beneficien o conxunto da nosa sociedade. Esta proba conta co apoio da Federación Galega de Vela e o seu presidente, Miguel Villaverde, apuntou que es una regata de las más importantes a nivel nacional, toca bastantes puertos, rías. Agradecer también, ya que estoy aquí en este momento, al Ayuntamiento de Puebla del Caramiñal por la acogida que le dais a la regata y al resto de ayuntamientos que colaboran con vosotros en Rías Baixas. Agradecer la colaboración también del Liceo de Noia por la labor que estáis haciendo, que me consta que es muy interesante y muy divertida. Y nada, que Eolo se comporte bien, que vengan muchos más barcos. Desgraciadamente, y lo digo desde aquí, en Galicia carecemos de infraestructuras para poder hacer este tipo de eventos en más puertos, por lo que estamos moi limitados con los puertos deportivos. A regata arranca o 13 de agosto coa travesía entre o Náutico de Vigo e Portonovo. Dai partirá cara a Pobra do Caramiñal o día 14. Despois de facer noite no municipio pobrense, o sábado volven ao mar con rumbo a Vigo e o domingo 16 vivirase a derradeira xornada que discorrerá na ría viguesa.